Pois aquí estamos, empezando co primeiro capítulo deste Ultimate Decades Challenge, chámase, e imos empezar pois no ano 1300, o sea, en plena Idade Media. Temos aquí a Artur H, Juventud, ten a súa juventude, se va a dar un baño. E aquí temos a... Venga usted para aquí. A Ada H. Están aquí na súa casiña, teñen aquí estas terriñas para plantar. Aquí un galiñeiro, o que pasa é que non lles puxen galiñas, porque, bueno, o reto é que hai que empezar. Podes empezar na década ou no século que ti queiras. Eu escollín empezar no 1300, que é de onde quitei da páxina da que quitei as normas, e teñen que empezar con 0 simoleóns ou, 0 euros. Entón, puxenlles o galiñeiro, pero van ter que ganarse comprar as galiñas. Pois, están vestidos así o máis medieval posible, aínda que descarguei algún contido personalizado para poder, sobre todo para cando teñan nenos e nenas, para que estea mellor, sea máis acertado. E aquí este tamén é de un mod, non me acordo como se chama, pero permíteche pois ir ata o pueblo e ir á feira do libro, isto é religioso, non? Ou ir ao bosque, que este é a miña favorita, que é que poden ir cazar ou recolectar. No bosque que poden facer? Pasear ou coller flores. Está ben. Sobre todo, o mellor podes encontrar algo para plantar, se ti non podes comprar. Pois para empezar, xa que empezan desde cero, pois pareceme que está ben. Sei que xoguei un pouquichiño fora de cámara, porque claro, son un pouquiño tonta e non me dei conta de casalos recén casados, xa cando os tuven que crear. Entón, pois nada, tuven que facer aí un apaño para que estuveran casados, porque, por favor, Dios nos libre que estén vivindo xuntos sin casar. É que toda esta porquería de aquí. Para a basura. Aquí teñen, a súa pequena cociña. Isto tamén é todo contido personalizado, menos as sillas. Isto sí que é, estas mesas que son encimeras de madeira, esta cociña aí co lume, que me parece moi guai, e o fregadero este co caldeiro aquí para lavar a cara. E aquí está o tendal que, sí que ten roupa actual. Creo que hai un mod para iso, pero non consigo encontrar. Entón, cando sei que esta roupa, teño que colgar a seguinte e despois lavar estes montóns, que creo que os vou poñer, xa que están sucios, están aquí fora, e se non están aí ao lado da cama. Que, porque hai tanta roupa sucia, non o sei, pero... claro, porque ao ducharse tamén... Claro, aquí hai outra máis. Pois nada, iremos con isto con calma. Aquí toda a hilera de roupa sucia. E tamén comprei, puxenlles este kit para bordar, que con isto tamén poden quitar algo de cartos. Pero por ahora estaban indo a cazar, van ir a cazar, e teñen que recolectar agua, porque claro, para o reto, como é evidentemente na Idade Media, non había electricidade, entón, pois claro, teñen que... nin electricidade nin agua, entón, pois eso, teñen que recoller agua e estar con velas. Eu vou mandar a esta a recolectar, e claro, que a roupa esta non está seca, aínda non? Non. Coger a roupa e dejarla por aí? Non. Pois vas limpar isto. Isto cando se pon malo? Dentro de 4 horas. Pois... vale, ti vas ir cazar.
Forest go hunting. Este tema repasamos un poquinho de inglés. Bueno, pois principalmente teñen, claro, como a Idade Media, pois hai moita máis mortaldade do que hai na actualidade, non? Ou xa cae de caixón. Entón, pois vai haber diferentes tiradas para, por exemplo, cando unha muller está embarazada e cando vai dar a luz, hai que tirar para ver se sobrevive o parto. E tamén para tirar polo bebé, pois sobrevive tamén o parto. E logo, cando cambian de cada idade, non? Pois está o recién nacido, bebé, infante, neno, adolescente, tal, pois cada vez que cambian de cada idade, tamén hai que tirar para ver se sobreviven ou non. Tamén terei que tirar con eles cando eses están agora na idade, bueno, son joven adultos, non? Me parece, si, bueno, na xuventude, despois irían a adultos. Pero, bueno, teño o tempo, bueno, aquí vedes que sí que pasaron uns días de que eso, de que tuveron que facerse amigos, casarse, non sei que, porque senón eran como compis de piso. A ver que colleu ela. Porque escapou dun oso. Vale, que colleu entón? Pataquiñas, claro, pero patacas... Se somos realmente exquisitos, non poderían plantar patacas. Porque, isto que é? Chestnut. Bueno, sí, isto para... Sí, castañas sí, claro, pero patacas non, porque as patacas non chegan hasta dentro de casi 200 anos. Bueno, me lo pienso, pero si teñemos aquí as castañas para facer... Claro, podelas asar ou plantar e coller fariña. Bueno, o da fariña está ben, para amasar pan. Bueno, e as cereixas ben. Imos dicir que sí. E cando se pode plantar? No verán, agora estamos en primavera, así que nada. As patacas en inverno, isto... chestnut non pon nada. Bueno, pois non pon nada. Plantamos aquí un chestnut. Tan campantes, sin ningún problema. Pois sí, planta un chestnut. Por que non me deixa? Claro, porque teño que coller... Vale, teño que comprar... teño que comprar, pero non podo comprar. Bueno. E se vendo estas pezas... non sei. Bueno, vai quedar aí. A ver se pode facer algo de comer, porque antes non podía... Pottage. Cualquier vegetal. No, ración individual no. Ten que ser ración familiar, porque están... Porque son os dous. É que estaba dicindo... sí, eso. De que teño... é que colleu el. Unha ardilla... Venison, que era venison. Este C1 está me sentando moi mal, non é un cervo. Bueno, outro que non é un cervo porque tamén ten cornos. É unha lebre. Bueno, ben. Vamos a poñer aquí. Non sei se vender... Venison 20... Claro, pero que estaría ben... A ver, canto costa para plantar o chestnut? Porque... Claro... Se non podo comprarlo igual... Maceta de jardín, 50. Non. Pois entón gardo. Se non podo comprar igual... Bueno, o conto é claro que o reto deste reto é que o teu apelido consiga chegar pois o máis lonxe posible na historia, non? Vale, pois voulle poñer porque tuve que facer así uns cuantos mods e ela para wonderful attributes no settings. Vale, pregnancy settings, claro, isto é para embarazo. Entón, cando son xóvenes adultos, disabled pregnancy, non. Pois o que teñen diferentes porcentajes
ao largo da vida para quedarse embarazadas, non? Bueno, pois como na vida real, canto máis maior eres, menos posibilidades tes de quedarte embarazada. Entón, pois, isto... vale, teño que facer esta. Vale. Porque así, claro, porque como non había anticonceptivos, xeralmente, non? Habería métodos, pois, naturales, tal, pero entonces non hai, porque cando xogas aos Sims tes intentar ir a por un bebé ou solo sexo. E aquí, neste mundo, como estamos do ano 1300, non concebimos ter sexo e que non sea para ter un bebé. Entón, pois, hai que marcar isto. Se dá aquí, hacer ñiqui ñiqui, claro, vamos a hacer ñiqui ñiqui, porque xa teñen que empezar a ter babies. Creo que as patacas que as vou vender, non pode venderse ni borrarse. Vale, pois entonces quedan aquí. A ver, no, hacer ñiqui ñiqui. Bueno, se converten en buenos amigos e levan casados xa un par de días. Pero, vale, entón, pois, os anos... claro, un embarazo nos Sims son 3 días, non? Entón, pois, imos asumir que un ano son 4 días, porque un embarazo son 9 meses, non? 9 máis 3 son 12. Entón, en canto se quede embarazada... pero aquí moito... Bueno, hai que empezar a coller a roupa, miña filla, porque isto non pode ser. Coger a roupa e guardarla. É que isto vamos. Vale, e agora isto, coger a roupa aí, colgar en tendedero. Non sei se poñería 2 tendederos, por qué? Bueno, e a ver se conseguimos que quede embarazada. Sería o ideal. Que neste capítulo xa poidamos... que non sei se vender algo para plantar, porque plantar o chestnut... estaría... hacer conserva. Que podo facer unha conserva? Ni unha. Entonces... a ver, espera, pois a ver se podo... máis opciones, abrir. Vale, teño estes 2 peixes, que son... un peixe pequeno. Vou vender o peixe pequeno. Isto que é? Small rabbit podo vendelo? Non, claro, estos de cazar non me deixa vendelos. E este... chicken... trucha... veña, a ver se consigo plantar... 38. Salmón, veña. Pois imos vender estes peixes e vou plantar o chestnut. O sea, déxame comprar o rollo ese, porque senón non podo facer nada, só poden comer vegetales. Non sei se me deixa plantalo. Comprar semillas? Non. Tampouco podo plantar aí? Onde podo plantar entón? Están a dormir os dous, bueno, a ver. Aquí, entonces. Non entiendo. Claro, necesito para facer fariña. Grounded de grind. A ver. Claro. Bueno, investigarei isto máis. Entón, déxame gardalo aquí. Vale, pois veña. A ver, ti, pois vai pescar, veña. Espera, imos ir ao pueblo. The village. The village physician... non se pode, claro que non se pode permitir. A ver, go to the meat market. A ver se podemos...
pois conseguir algo de comida. Está bañándose. Claro, ainda por riba máis roupa. A ver, por favor, isto non pode ser. Podería comprar unha cesta para guardar a roupa, porque isto que dá un pouco de vergonza ajena. A ver. Cesta de colada. Non podo comprar ni unha cesta. Mira, vou facer unha cosa, así me vou a comprar unha cesta destas. Non hai outra que pareza máis... Espera, cesto. A que pareza máis medieval, esta. Vale. E agora money cero, claro, porque... Bueno, ou 20. Tal non poden facer nada con 20. E agora isto podo meterlo aquí. Ui, non. Vale. E isto podo meterla aquí, esta roupa. Vale. Bueno. Moi ben. É que senón, mi madre. Ui. Purchase ingredients. Non podes porche nada. Bueno, sí, mira. Low quality red meat. Vamos a coller unha destas, veña. Vamos a coller grasiña. Onde está a agüita? Que eu pensei que tiñan máis cerca a auga, pero bueno. Van ir a recoger agua e ti vas pescar. ¡Estamos embarazados! Bien. Me parece moi bien. Vale, pois a ver se consigo acabar o capítulo xa sabendo se imos ter un neno ou unha nena. Entón, os fillos que teñan van ser os herdeiros, non? Se somos estrictamente históricos, que a min eso gustame, ser o máis estrictamente histórica posible, pois só poden herdar os homes. En caso de que... Que fas dormindo? Estou dixen que viñera a escoller agua. Vale. Estaba dicindo... En caso de que non haxa ningún home, nesta que é a familia principal, pois que me teño pendente ainda, teño que crear unha familia secundaria. Non sei se van ser irmán dela ou del. En caso eso de que os nosos fillos sexen todos mulleres ou que morran, pois haberá que coller un herdeiro da familia secundaria. Isto sonan todo moi bastante a lío, pero bueno. Eu gustaríame saber como facer o da fariña. Teño que investigar eso. Dice a mimir. Dormir. E el ten famiña. Pois isto está ben aínda. Ui, xa non. Pois vas ter que cociñar ti, my friend. Ui, bueno. Limpiar. Non lle pasa nada porque un día se faga de cenar. A ver, cookie. Empeza a bordar con patrones simples. O sea, en serio. Guisante, seta... Seta e... E chícharos, veña. Vale, entón agora podemos plantar isto. Podemos plantar unha fucking zanahoria. Moi bien. Moi bien. E agora imos... Vale, cando ti acabes aí e comas... Ti primeiro come. Vale, coger la ropa aí, colgar en tendedero, que non lle costa nada. E agora vai cazar. Go hunting, veña.
Que é isto? Ah, unha paloma. Vale, pois palomita. E isto? Unha ardilla. Bueno. Vale, isto que é? Outra... Unha lebre. Mellor é en MC Command Center o do embarazo, a ver. Ti, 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 ti. Non? Spoiler, dos niñas. Ah, son gemelas. Mi má. Buah, vai spoiler me acabo de facer. Ai, vou ter gemelas. Vale, pero eu quería gemelitas. Vale, pues teño que pensar nombres. Bueno, ainda en que trimestre de embarazo está? Segundo trimestre, bueno. Gemelitas. Mi madre, así, gemelas medievales. Medieval twins, a ver, vai ao baño, anda. Tía, a ver, uso ao baño. E... Bueno, supoño que a noitiña que dará a luz. Vai coller a joda mar, veña. Pero quero comprar poliños. Ah, bueno, pues nada, a ver si que me dixo. No puedo comprar gallinas. E un pollito? Un pollito hembra, sí. Pues compro un pollito. Venga. ¡Oh! Esparcir pienso. ¡Ay, pollito! ¡Ay! ¡Qué pequeniño! Esto fingimos que é o pienso. ¡Ah! Espera, espera. Modo vivir. Nada de dormir, que estamos de parto. Quejarse de problemas. Claro que sí. Es niña. Vale. Aurora. Y otra niña. Ana. Gemelos. Agora temos que facer os tiros e comprobar se estas pequechiñas e esta mamá sobreviven ao parto. A ver, imos dar para a nai. Vale, bien. Porque para a nai quero recordar que era o 1. Vale. Para os bebés... Vale, 1, 5, 7, 10, 15, 20. Vale, bien, un bebé sobrevive. E a outra... Tamén. Bien! As dúas bebés sobreviven. Estupendo. Pois agora esta señorita que vai a dormir un pouco. Porque boa falta lle fai e el tamén. Bueno, pois xa pasou o primeiro ano. Estamos en... Bueno, xa pasou o primeiro ano, pasaron os primeiros 9 meses. Estamos en... De 1300... Estamos xa indo para 1301. E temos as nosas dúas pequechiñas, Aurora e Ana. Que Ana... Onde está Ana? Aquí. Ana está chorando. A callar. Nada, imos deixar aquí este primeiro capítulo. Nada, espero que vos gustara.
Pois vémonos no seguinte capítulo. Chao!